A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Rías Baixas. Si alguien supone que lo diga ahora. Todos de acuerdo, menos el Bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide al Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos. Cultivos sin trabajo añadido. Sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. Comprendes? Cultivo sin, con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para viña. É un producto Singenta. máis información na nosa web. A denominación de Orixe Rías Baixas segue a mirar con preocupación e incertidume a política arancelaria imposta polo goberno de Donald Trump. Dende fines de outubro, os viños que exportan a Estados Unidos cárganse con taxas do 25%, algo que o sector xa está a notar. É unha cuestión que nos preocupa, evidentemente, porque é un, Eh, la, las ventas en Estados Unidos suponen alrededor de un 30% de nuestras exportaciones, lo cual quiere decir que suponen más o menos un 10% de nuestra facturación, de la facturación de las bodegas. Y no, no cabe duda de que se va a ver afectada, se está viendo afectada ya. Eh, nuestra esperanza es que dure poco, pero no lo podemos decir. Entonces, eh, bueno, pues es un problema para nosotros. Mentres os produtores de Rías Baixas miran cun ollo cara a Estados Unidos, dirixen o outro ao Reino Unido. Os posibles efectos do Brexit, outro dos principais mercados, tamén preocupan. Por iso, a Consellería do Medio Rural prestará asesoramento xurídico ás as de os. O que se refire aos aranceis, sobre todo estadounidenses, e as posibles consecuencias que poida ter o Brexit para o sector vitivinícola, pois o que todos temos claro é que, inda que é certo, que os arancéis eh, afectaron os viños españóis están tendo un efecto moi importante nos viños galegos, inaladamente na denominación de orixen Rías Baixas, por dúas cuestións. Primeiro, porque os arancéis afectan a, viños das características dos nosos, e segundo, porque Estados Unidos é un mercado moi importante para esta denominación. Por lo tanto, eu que fixen, ou a consellería o que fixo, foi eh, poñer en marcha un asesoramento xurídico, vimos hoxe anunciar que nas denominacións de orixen vamos a dar unhas charlas eh, informativas sobre o tema dos arancéis e os posibles efectos do, do Brexit con consultora de reconocido prestixo en o que eh, buscaremos eh, pois na medida posible tamén e dentro da legalidade ver todas as posibilidades que teñen os nosos eh, produtores. O conselleiro do Medio Rural aproveitou tamén para pedirlle ao Goberno Central cautela a hora de impoñer novas taxas a empresas tecnolóxicas dos Estados Unidos porque dixo poden traer máis consecuencias pro sector pediría dende logo o goberno central que fóramos o máis cautelosos posibles nas nosas relacións con eh, o goberno, co goberno de Estados Unidos, porque é certo que o tema dos arancéis está afectando todo o viño eh, español, pero fundamentalmente no que se refire ao porcentaxe que temos de exportacións e eh, sobre todo a trascendencia dos arancéis como afectan ao viño é eh, na no viño galego e eh, sobre todo na eh, de orrias Baixas, ou decir, noutras denominacións de orixe non galegas, estamos a falar dun porcentaxe moito menor de importacións. Por lo tanto, está ben que falemos de tasas que llevamos poñer as empresas eh, de Estados Unidos, as empresas eh, tecnolóxicas, pero que teníamos moito cuidado porque a consecuencia deses eh, feitos, non pode ser que perxudiquemos aqueles que non son responsables, neste caso aos nosos viticultores. Por tanto, demandamos serenidade, demandamos moito cuidado co que se está eh, facendo eh, a no ámbito internacional, sobre todo nas relacións con Estados Unidos, porque eh, podemos pasar dun arancel do 25% ao 100% e iso, prácticamente, significaría a desaparición das nosas exportacións, significaría que un traballo de moitos anos extraordinario que leva feito o viño galego, particularmente a de o Rías Baixas, para a súa implantación nun mercado tan complicado como Estados Unidos, pues se estaría poniendo en peligro. Na reunión do Conselleiro coa Comisión Permanente do Consello Regulador da Deo Rías Baixas tamén se abordou a simplificación da tramitación da documentación das adegas, un proxecto dio Conselleiro Pioneiro. A tramitación, a burocracia que leva consigo pois a presentación das declaracións que teñen que facer as bodegas e aí queremos que Galicia, precisamente porque son bodegas pequenas na súa maioría, pois poida ser pioneira na configuración dun grupo de traballo co Ministerio para ter unha xanela única no que se refire á presentación das condiciones contabilidades que se teñen que presentar ante os diferentes organismos. Por outra banda, no marco da estrategia de dinamización das rexións do Viño, o conselleiro destacou que se está a analizar o xeito de xerar dereitos para que se poidan seguir facendo plantacións de viñedo en Galicia. Algo matizou que terá que facer sempre da man dos consellos reguladores dentro do que é a estrategia de dinamización de todas as comarcas vitivinícolas, pois un pouco tamén os traballos que estamos facendo na actualización do registro vitícola, unha cuestión importante que nos demandou precisamente o pleno do Consello Regulador, cando eu estuve aquí reunido con eles o ano pasado, pois que o pusemos en marcha, e a análise que estamos facendo no seo de esa actualización do registro vitícola, de ver como somos capaces de xerar, pois, eh, dereitos para que se poida seguir facendo plantacións de viñedo en Galicia, plantacións que aproveito tamén para trasladar que se terán que facer sempre da man dos consellos reguladores no seo desa estrategia das eh, comarcas vitivinícolas. Serán os consellos reguladores os que marquen tamén o crecemento das eh, denominacións de origen no que se refire ás etarias de viñedo, ás novas plantacións, en definitiva, o futuro a medio e a longo plazo do, do sector. No que atinxe especificamente a Rías Baixas, tamén se tratou a posibilidade de, de colaborar co Consello Regulador na procura de posibles localizacións para proxectos de polígonos agrarios destinados á viticultura. Por último, nesta xuntanza tamén se avanzou na aplicación en Rías Baixas da Estrategia de Dinamización Económica, Territorial e Turística das Comarcas Vitivinícolas de Galicia. Nesta iniciativa que coordina a Fundación Juana de Vega, tamén están implicadas as Consellerías de Cultura e Turismo e de Economía, Emprego e Industria. José González salientou que esta estrategia persegue, entre outros obxectivos mellorar o posicionamento dos viños galegos, reforzar a súa imaxe de marca e identidade vinculada aos diversos territorios en los que se producen, en definitiva, mejorar la eficacia de su promoción y e comercialización en los diferentes mercados. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium, e seu novo System For, el herbicida cargado de tecnología. SIngenta. Solucións para viña. É un produto SIngenta. Máis información na nosa web. A ruta do Viño Rías Baixas avanza no proceso para facerse coa cu de calidade. Trátase dun proxecto piloto, pioneiro en España. Nunca antes unha ruta se fixera con esta certificación e agora traballan por conseguila non só a de Rías Baixas, senón que tamén a de Ribeira Sacra e dous itinerarios xacobeos. O Camiño de Santiago e a ruta do Viño das Rías Baixas pois teñan, adquidan pois, un distintivo de calidade Q, xunto cos establecementos eh, privados que existen e tamén estamos traballando na aposta para que diferentes espacios públicos poidan digamos, empezar a orientar, a traballar pois, o seu acondicionamento cunha perspectiva turística de, de caridade. E isto, inda que non é un investimento moi importante, é un investimento, digamos, que ten unha enorme capacidade de arrastre, non? porque marca uns niveis de caridade e xenera un estímulo nos diferentes responsables da, da xestión destes espacios para faceros positivos. Para a Ruta do viño Rías Baixa supondría eh, un antes e un después ¿no? Sería eh, pues la primeira ruta del vino a nivel español en poder acceder a esta certificación con esa Q de calidad, ¿no? Entonces yo creo que siempre obtener certificaciones de calidad desde Rías Baixas llevamos ya muchos años trabajando en pro de esa de esa potenciación de la calidad y sería pues eh, algo muy significativo para nuestro territorio. Neste proceso unen os os esforzos a Xunta, o Instituto para calidad Calidade Turística e os propios responsables da Ruta do Viño Rías -Baisa. 沙溢 efectivamente es un proyecto a tres bandas apoyado por la agencia Galega de turismo y en este caso por el Icte que es el que crea esa norma para esa posible certificación de las rutas del vino en un eh, primer proyecto piloto en el que estaríamos eh, Rías Baixas y la ruta de Ribeira Sacra y efectivamente es un proyecto eh, a, a medio largo plazo no habría que crear una norma específica para las rutas como dije antes esto es novedoso no existe eh, un ejemplo de otra ruta que tenga esta certificación entonces bueno pues esperamos que a lo largo de este año poder empezar empezar a trabajar en esta nueva norma e empezar a trabajar en, en poder acceder a esa certificación. Nestes momentos, está se a poñer sobre a mesa o de dunha nova ferramenta de calidade que avalía a ruta no seu conxunto, dende a súa xestión ata os servizos que ofrece. Bueno, yo creo que eh, la Q de calidad, en nuestro caso, hay muchísimas bodegas que tienen esa Q de calidad. Habría que darle una vuelta y lo que se valora, entiendo, que es la gestión del del de, bueno, de ente gestor como ruta, ¿no? como gestionamos eh, el, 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 la enogastronomía dentro de nuestro territorio, con lo cual habría que darle una clara vuelta ¿no? a lo que se demanda a otros establecimientos turísticos, como pueden ser bodegas, restaurantes, alojamientos. y lo que se demandaría a la propia ruta. Con lo cual es un proyecto que está eso iniciándose y hay que darle una vuelta a esos requisitos esas auditorías eh, que deberíamos pasar en nuestro ente gestor. A previsión coa que se traballa e remata o proceso antes de que remate este ano a clave comenzalo ano xacobeo dispoñendo xa deste distintivo para captar novos públicos nacionais e internacionais eh, Lo que nos traslada a LICTE es que desde a Agencia Galega de Turismo queren adelantar este proceso, les interesa mucho que finalice en este 2019 e para nosotros é moi interesante entrar en ese ano xacobeo con esa distinción con lo cual por parte de Rías Baixas eh, toda a nosa colaboración e o noso apoio tanto a la como Alicte para que esto pueda ser, sea posible en este 19. Sin lugar a dudas hay un montón de público internacional que se guía muchísimo por certificaciones de calidad eh, eh, bueno, de todo, de cada uno de los países y yo creo que es muy interesante que Rías Baixas promocionarlo y darlo a conocer como eh, uno de los primeros eh, rutas del vino con una certificación de calidad. ¿no? Con lo cual yo creo que eso es muy positivo y ya si lo unimos al Chacobeo sería el colofón eh, fantástico para que el 2021 fuese un, día, un año muy fructífero en cuanto a visitantes enoturísticos. Eh, A ruta do Viño Rías Baixas de Feito xa se está a preparar para o Ano Santo nun proceso de mellora constante tanto da oferta no turística como da súa calidade. Eu creo que hai que seguir trabajando, é un año moi bueno que vinen miles e miles de turistas a recibirnos, pero hai que seguir trabajando e recibirlos moi ben, ¿no? con lo cual, bueno, eu creo que hai que tener unha oferta moi trabajada e eh, con moitísima calidad e eh, hai que seguir formándonos en temas de idiomas, en temas de, bueno, de, de crear esa oferta no turística consolidada e Y bueno, hoy estaremos muy atentos y muy expectantes para recibir en Rías Baixas a todos estos peregrinos. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí al bariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide al bariño Rías Baixas. A sede do Consello Regulador no Pazo Mugartegui de Pontevedra acolle mañá entre as nove e media e as dez e media da mañá a xornada técnica Galicia Exporta, dirixida a degas da denominación de orixe Rías Baixas. Será impartida polo subdirector da área de internacionalización Guillermo Viña e presentada polo presidente do Consello Regulador Juan Gil de Araujo e polo director da área de internacionalización Augusto Álvarez Borrás. Galicia Exporta presentará os diferentes programas de axuda e internacionalización que desenvolve o IGAPE. Entre eles atopanse Galicia Exporta Digital, Cheque Brexit, Galicia Exporta Empresas, Galicia Exporta Organismos Intermedios e outras actuacións que poden ser de interese para estas empresas. Na actualidade, o sector vitivinícola de Rías Baixas exportou a máis de 70 países, preto de 10 millóns e medio de botellas durante a campaña 2018-2019. A Xunta aposta por potenciar a marca Galicia Calidade co fin de que o sector agroalimentario galego reforce a súa competitividade nos mercados. A intención é que a nosa industria agroalimentaria reforce a súa presenza neste selo para gañar esa competitividade. A partir de agora este será un selo que englobará, identificará e potenciará os produtos galegos con denominación de orixe, indicación xeográfica protegida ou que cumpran requisitos de excelencia en producción ou transformación. Galicia Calidade amparará tamén os produtos derivados das razas gandeiras autóctonas galegas, dando así un valor engadido a estas produccións, así como o selo galega 100%, que recoñece e distingue o leite de calidade diferenciado producido nas explotacións leiteiras da nosa comunidade e o selo pesca de rías. O objetivo da xunta para este ano 2020 é dar a coñecer este novo impulso, mediante un plan de acción estratégico dirigido a prescriptores nacionais e internacionais, cun calendario que se estrutura en tres chanzos, galego, nacional, nacional e internacional. Esta planificación culminará no vindeiro mes de xuño co primeiro Congreso Internacional de Galicia Calidade, que permitirá aos expertos coñecer empresas galegas representativas do rural e afondar no concepto da dieta atlántica, que será a punta de lanza para transmitir e poñer en valor o carácter saudable da nosa producción. Galicia Calidade vai ser ademais unha aposta transversal e de implicación máxima da xunta que se enmarca na Galicia Verde, a Galicia Innovadora, a Galicia Moza e a Galicia ...familiar. As compras de viño en alimentación superan os mil millóns de euros ata o mes de outubro de 2019. Esta cifra supo un incremento do 0,2% respecto ao interanual a outubro de 2018, cun prezo medio que rolda xa os 3 euros por litro e compensa a lixeira caída en volume, que foi do 3,3% ata os 353 millóns de litros. A evolución mellora se sumamos o bo comportamento das bebidas con viños, que incluen sangrías, vermús e tintos de verán. Respecto aos de primeiros meses de 2019 medrán os viños de licor e os indicacións xeográficas protexidas. O viño con denominación de orixe protexida manténse estable, liderando o valor das compras. Caen os caldos en indicación e soben as bebidas con viño. Cabas escumosos con deo frean a súa caída. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System Ford, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Soluciones para viña. Es un producto sin Más información nanosa web. fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí a mi lado una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.